aproveitando que onte, 21 de marzo, se celebrou o Día da Poesía, e xuntando co feito de que este ano o Día das Letras Galegas se dedica a unha autora fundamentalmente poeta, que é Xela Arias, puximos falar de tres libriños. Primeiro é Denuncia do Equilibrio, que foi unha obra publicada no 1986 e que, a pesares diso, nos mostra unha poesía totalmente actual. Logo temos a Poesía Reunida entre 1982 e o 2004, nunha edición de Chus Nogueira. E, para rematar, pois, Emma Pedreira e Laura Romero fixeron entre as dúas pois, esta obra titulada Xela Arias, Palabra intemperie, na que nos fala da obra desta poeta tan actual.